Sí, está muy contenta con la película. Estoy seguro de que aguantará. Es asombroso lo vulnerables que somos los actores. No, es muy lógico. A todo el mundo le asusta que le juzguen. Pero en su profesión, el juicio ajeno es parte de su vida. En el trabajo y fuera de él también. Sí, cuando conocemos a alguien nos preguntamos, ¿qué pensará de mí? ¿Le caeré bien? Supongo que les pasa lo mismo a todos los artistas. E agora que o podcast de iniciación por e para alumnos da EIS. Hoxe, en Agora que, temos connosco a unha persoa moi especial, a mismísima Conchi Iglesias, unha directora de casting que é parte clave e esencial do universo audiovisual galego. Benvida ao noso podcast, Conchi, é unha honra terte aquí connosco. Moitas gracias a vos por facerme estas preguntas e por darme este paso tan importante que me acabas de dar. Que che levou a traballar no mundo dos castings? Bueno, pois moitas cousas. Que me levou a traballar? Pois principalmente a miña pasión polos actores e actrices, por o mundo da interpretación. Interésame moito saber, coa pedazo de carreira profesional que tes, cal foi o proxecto máis desafiante no que traballaches? Cada proxecto é un mundo. Escoller un é moi difícil, pero si teño que escoller un que foi o máis determinante foi Fariña, que para min marcou un antes e un despois na miña traxectoria como directora de casting. Foi un proxecto moi especial porque era todo con xente, con actores e actrices galegas, o equipo técnico era basicamente galego, entón había como un plus de isto ten que sair ben, non? Isto é unha historia nosa que queremos contar desde un punto, pois eso, con moitísimo respeto e con moitísimo traballo, non? Para poder facelo, non? Entón sí que Fariña pois foi un antes e un despois na miña carreira. É un proxecto que lle teño moitísimo cariño, de feito teño un póster de Fariña, que é o único que teño, para recordarme sempre tamén como empecé e como logo foi todo, non? A verdade que vaya honra máis profunda que a verdade é das mellores series que se han feito aquí en Galiza, entón... Creo que foi un proxecto que marcou un antes e despois por moitas cousas, porque tamén foi o primeiro proxecto que puso en prime time a xente que non era coñecida. Grandes, e que lle deu paso a actores e actrices que levaban moitísimos anos traballando e que ese proxecto, pois, bueno, pois, con ese proxecto puderon demostrar, non, que non solamente tes que nacer en Madrid ou en Barcelona ou en unha grande cidade para ser actor ou actriz, non, que artistas están en todas partes e en Galicia moitísimo máis, hai moitísimo talento aquí. Agora xa vamos con preguntas máis do proceso de casting. Que é o primeiro no que te fixas ao ver unha audición? Non sabería decir que o primeiro, si que o que é moi importante é a actitude, como todo na vida, non? Pero a actitude coa que vai un actor ou unha actriz a unha proba, non? Esa maneira que teñen os actores, como digo moitas veces, de cando lle dan volta para atrás os ollos, non? Que consiguen como facer match con esa personaxe, non? Entrar nese mundo e dende aí ves que disfrutan, non? Ese momento que se produce, que digo como que se poñen os ollos en blanco, non? E entran como unha especie de trance, non quero ser intensa, pero sí que é unha especie de trance no que o actor e a personaxe son a mesma persona, non? E a actitude con que se enfrenta unha persona a un casting é moi importante. Penso que é moi importante creer que ese personaxe é para ti. O sea, ir un pouco con cabalo gañador, non? Decir, bueno, pois é para min, por que non, non? Esta pregunta é moi controversial para moitos, pero que prefires traballar, con audicións presenciais ou con self-tapes? Presenciais. Pero sí que é verdad que os self-tapes nos dan unha oportunidade moi grande, que todo tamén estendeuse moito a raíz da pandemia, non? E podes ver a moitísima xente que de outra maneira non podes ver, non? Pois hai xente que non vive na mesma cidade onde ti fas o casting, entón, pois eso é un tipo que vive, por exemplo, en Sevilla, pois pode facer unha proba, mandala, ten a oportunidade de, non sei, ten unha oportunidade máis, non? De ver que moitas veces a xente non pode ir ás cidades nas que se fan os castings, non? Entón, penso que é unha cousa boa, aunque un pouco farragosa pola técnica, ademais, para os actores, pero penso que é unha oportunidade boa para poder facer unha boa proba e pasar ás seguintes fases, non? Cal crees que é o erro máis común que cometen os actores nas audicións?
pois non sei, os nervios poden xogar unha mala pasada, a ansia por querer ese personaxe ou poder querer ter pois, éxito, pode ser perxudicial para o actor, non? E ir como moi nervioso, non saber suxeitar ben os cabalos, non? Dominar eses nervios, non? Entón penso que se teria que afrontar desde unha, non sei, ir un pouco máis tranquilo, non? Aunque é moi fácil falar tamén, pero recoñezo que é difícil, jolín, é unha especie de examen, non? Ao que se enfrentan todos os actores. Non solamente se fan castings aos actores que empezan, non? É un pouco injusto tamén que unha persona que leva 20 anos traballando como actor ou actriz se teña que teña que facer un examen, non? Claro, sí. Ten que ser un pouco frustrante, decir, jolín, con todo o que fixen na miña vida tamén teño que volver a pasar a outra proba máis, non? Non vos vale con todo o que fixen que teño que volver a facer unha proba para demostrar novamente que son capaz de levar a cabo este personaxe, non? É un pouco injusto, pero bueno, ao final, bueno, pois é o que hai. Xa estamos no remate das preguntas, e isto, como fan das series de televisión, é unha pregunta clásica. O casting do Soprano está considerado un dos mellores da historia da televisión. Dende a súa perspectiva de directora de casting, que cree que fixo que a selección de actores fora tan acertada? Bueno, penso que foi un proceso moi longo, creo que nada é produto da casualidade. Entón, supoño que sería un casting moi extenso e con directrices tamén moi claras, non? Entón, bueno, pois ao final a directora de casting non é a responsable final dun casting. Pois entran moitísimas cousas, moitísimos factores que influen na selección final dun casting. Os produtores, o director, a cadea para a que vai, hai tantos factores, factor sorte tamén, entón, bueno, non creo que haxa cousas, o sea, isto non é unha, non sei, non é unha enxeñería, non? Que todo 2 máis 2 son 4, que todo vai como moi medido, hai moitos factores que poden influir, non? Nun casting. E sobre todo que ao final a directora ou o director de casting nunca impón o que ela cree que pode ser. Pois influe, pois eso, a opinión, si ten fama, non ten fama, si é coñecido, pouco coñecido, cantidad de cousas, non? Está chegando ao remate da entrevista, pero gustoume moito algo que dixeches cando estábamos na charla, e que dixeches que ti eses alumna da escola. E claro, este é un podcast por e para alumnos da escola. Entón, gustaríame que dixeras máis ou menos que fixeches na escola, claro, como chegaches a ser director de casting, para que a xente non crea que aquí se chega por arte de magia. No, magia pouca. Ao final eu din moitas voltas para chegar a onde estou. Eu empecé na escola como facendo cámara e iluminación, e non ten nada que ver ca dirección de casting, o que pasa que eu sempre tive moito interés pola dirección. Entón, pois quizáis sempre fun como intentando colarme no equipo de dirección, non? E unha vez que estive no equipo de dirección tamén dinme conta que o que máis me gustaba de todo era a dirección de actores. Entón, pois estudiei dirección de actores e logo tamén importante que nada é definitivo. Cando estás na escola parece que si vas a facer mal ese corto, que vai a ser o último corto que vas a facer e que ninguén te vai a chamar porque que desastre, quedou todo fatal. Nada, excepto cousas moi importantes, nada é definitivo. Creo que é unha profesión na que te tens que atrever a errar. O sea, é fundamental pensar en que o éxito ven despois de non sei cantos 200.000 fracasos. E cada fracaso ou cada intentona, non fracaso, pero intentona, te vai a dar unhas ferramentas que antes non tiñas. Entón, como que vas dando saltos, non? Vas dando saltos e ao final, pois bueno, como todo na vida, non es cando eras pequeno, dices, no, eu cando sexa maior vou a ser profesora. Pois igual non chegas a ser profesora, chegas a ser, pois, non sei, escritor. Ao final a vida te vai levando, non? Un pouco. Supoño que, bueno, que tamén está ben deixarse levar, pero sobre todo tamén ver que eso, que nada é tan definitivo, que ainda que fagas mal un corto ou suspendas un examen ou non entres nesa selección que fan os profesores para estar nunha película, non é que fracases, é un aprendizaxe, sempre é un aprendizaxe que te vai a valer para a seguinte.
Pois é moi valioso que nos contes isto porque así a xente nova de que está en primeiro ou incluso a que está en segundo, que nunca se sabe, aprende, pois tamén é ter un referente, porque o que nos queremos con estas entrevistas é ver todos os puntos de vista da xente que está traballando no audiovisual galego ou incluso a nivel nacional, e como saindo da escola ou non, conseguiu chegar a onde lle guste, a onde é feliz. E para rematar, a ultimísima pregunta, esta vez sí que sí, é curiosidade propia e tamén da xente do podcast. Cal é a túa película favoritísima ou a película que che cambiou a vida? Ou por lo menos, a lo mellor, a que máis veces has visto na túa vida? Nunca se sabe. Que penso que é a pregunta máis difícil que me fixeches de todas. Non teño así moitas cousas, non son nada fetichista, non hai un actor que me guste por encima de todos, non hai unha película que diga, buah, é que esta película, hai tantísimas películas que me marcaron que non sabería decir unha. Como non, sería imposible tamén decir un libro que me encantase ou unha canción favorita, é que non o sei, é que son tantas, é que eu vexo un pouco de todo, vexo películas random, vexo películas sesudas, vexo Emily en París, quero dicir, non son nada exquisita, eu vexo moitísimas cousas e de todas saco algo que me guste sempre, non sei, son obras de arte, entón é moi difícil escoller unha, non? Claro, está ben, na variedade tamén está a gusto, o sea, non podes centrarte nunha sola película ou nun solo proxecto, porque, por exemplo, nas aplicaciones tipo Letterboxd obligache a poñer as 4 películas que máis te gustan, e podo pasar un día entero pensando, non merece a pena. Non sabería dicir eso, unha película que me guste máis, non podería dicir algo que penso que de todas aprendes algo e aparte moitas veces encontras a inspiración en cousas que nin de broma pensabas que te iban gustar, ou vas a ver películas que pensas que te encantarían e sales do cine dicindo hola, non me gustou nada, non? Aparte es que eu non son nada fetichista, solamente hai un actor que me rechifle, que me parece o máis guapo do mundo, que é Paul Newman, e a partir de aí pois os demais pois fan o que poden. Pero bueno, isto é máis unha broma que outra cousa, non? Pero non teño nin sequera, dime, un actor favorito español. Sería como imposible dicilo. Pois moitísimas gracias, Conchi, por participar no noso podcast. É unha honra terte aquí. E tamén é un privilexio que a escola conte con exalumnos desta calidade, tanto como persoa como profesional. Entón, moitísimas grazas. Todos os teus consellos van a servir moito para que os alumnos da escola, tanto os venideiros como os presentes, aprendan e teñan máis claro que o mundo de dirección de castings, que realmente sen unha directora ou un director de casting bo, unha película moitas veces estáncase. Entonces isto é un traballo para valorar tamén a dirección de casting e os actores e todos os que están detrás da pantalla que non se soen recordar tanto. Foi unha honra poder estar con vos. Eu todavía como que aínda penso que son estudiante, quero dicir, estuve na escuela pois no 95, que foi o centenario do cine, e para min parece que foi a década pasada, non, efectivamente. Entón, pois moitas veces todavía penso que todavía estou aí, entón que tamén supoño que tamén é bonito desto, non? Que é un tópico decir que sempre se está aprendendo, pero que é verdad. Eu aprendo cada vez que fago un casting, aprendo moitísimo. Eu sempre digo, teño que acordar de isto, desto outro, para o seguinte, non? O sea, que sempre estás aprendendo, que penso que é das cousas máis bonitas que temos nesta profesión, non?